Primeiro punto, actas do 26 de... Hai dúas, non? Actas do 26 de setembro e cada outro? Do 15 de outubro. É do 15 de outubro. Ben, nos na acta do 15 de outubro imos votar a favor das eleccións. Que pasa? Que na acta do 26 de decembro, na do pleno ordinario, pois sí que entendemos que non recolle a realidade do pleno, pero non a recolle, máis alá de algunhas cuestións puntuais na acta e por escrito que digamos que son entendibles pola propia dinámica do pleno a hora de reflectilo por escrito, pero que eu creo que hai unha cuestión que vai moito máis alá, que ese pleno, nesa acta se nos remite ao vídeo do pleno, ese vídeo está editado. Está cortado e hai partes do vídeo pleno que non aparecen directamente no vídeo que se nos pasou. A nós, isto nos parece algo grave en si mesmo, que un vídeo do propio pleno se edite. Ademais que nos adiantamos, cando se tomou a decisión de que os debates do pleno se fixesen por vía telemática, nos adiantamos que ese tipo de problemas se iban a dar. Agora nos parece absolutamente intolerable que un vídeo que ademais ten a calidade de acta e que debe reflectir a realidade que se ve no pleno, que simplemente se corte, se pegue, partes que desaparecen. Por exemplo, cando foi no debate do tanatorio, cando se decía tamén a documentación, ben, pois a iso vamos. Entón, hai unha cuestión, non vamos a entrar está aí, aquí hai unha cuestión que eu non estou buscando responsabilidade, estou dicindo, explicando o sentido do meu voto, non se trata de decir a culpa é túa, a culpa é miña, estou explicando a culpa que é o sentido do meu voto. Aquí hubo unha decisión que tomou este grupo de goberno de que as actas se reflectisen por vía telemática, e que o leve está aí, eu non quero, nin debo, nin creo que nos corresponde nin a mí a ti estar con esas cuestións de que non leve está aí. A cuestión é que nós sí que creemos que iso debe reflectir unha seriedade, no sentido de que hai máis de cuestións técnicas e problemas técnicos definidos que están ou non. Agora, en todo caso, se por unha cuestión técnica hai que facer un corte dunha edición, o mínimo é reflectilo nunha acta, non simplemente obviar que iso desapareceu e non aparece na acta. Ademais, cando é un momento que nós creemos que ten a ver coa dinámica do pleno é importante. Por lo tanto, queremos decir que votamos en contra desa acta, queremos decir que nos adiantamos no seu momento que este tipo de problemas se podían dar e queremos dicir tamén que nos parece absolutamente intolerable que desaparezan momentos do pleno dun vídeo que ten calidade de acta. Bueno, pois habrá que ver, que é unha cuestión que non atañe desde logo o equipo de goberno, un problema, a secretaria é a que fai as actas e teremos que ver que é o que pasa. Quer dicir, as actas non as facemos nós. No debate... Non é o mesmo. pero... En a acta se fai unha remisión a ese debate. Non facemos as actas. E a parte que aparece escrita, non é o... Sí, por iso, en a remisión a ese debate da que eu atonde eu lín na acta se di que se conceda a calidade de fidedignidade do que aparece reflectido nese vídeo e nós creemos que non é así. Entón, polo tanto, creemos que non é así, non. Obxectivamente non é así, porque hai un corte nun momento importante do pleno que foi editado. E nós creemos que iso é intolerable. Mais alá de moitas outras cousas que aparecen con respecto a cuestión dos plenos, por exemplo, agora de subir os plays na historia de frames determinados que aparecen como portada, cuestións que alá cada quen coa súa dilixencia e alá cada quen coas actitudes que se demostran, non? Iso non ten que ver coa acta, pero cada quen é dono das súas actitudes. Bueno, pois en contra votades entonces da do 26 de setembro, non? Sí. Exacto. Moi ben, pois votamos a favor, queda aprobada a acta entón. Pasamos a moción que hai para hoxe, que é unha moción presentada por portavoz do Partido Popular, na que, como sabedes, o antigo Colexio de Educación Infantil da Oliveira, que é conocido, ainda que forma parte do Padín Troiteiro, pero máis conocido por todos como do Oliveira, pois deixou de utilizarse xa durante o curso pasado, cando se produxo toda esta remodelación educativa no noso concello coa apertura do novo instituto,
E, ademais do colexio, pois quedaron tamén baleiras o resto das vivendas que non son do Concello neste momento tampouco. E, por tanto, o que teremos este pleno é a solicitude precisamente á Consellería de Educación da Xunta de Galicia a desafectación desas 3 vivendas que todavía son propiedade da Xunta, porque as outras 3 xa foron desafectadas no seu día, así como todo o centro. Por lo tanto, é o que teremos a este pleno, a petición á Consellería para que ese antigo centro infantil e as vivendas pasen a ser municipais. Se distinguirán os usos que estimemos oportunos no seu momento, que xa se falará, serán usos sociais, culturales e de formación, como poñemos nesta moción. E non temos moito máis que aclarar, creo que está suficientemente claro e o suficientemente sinxelo como para entendelo. Creemos que unha demanda social, ademais unha das carencias que temos neste Concello, a veces unha dificultade de espazos municipais para levar adiante diferentes tipos de actividades. Ademais, nós se oficiamos públicamente na prensa, hai xa casi un ano, que sí que creemos que o antigo colexio do Oliveira e a súa contorna debe abordarse para facer un gran centro social e cultural que dé servizo a tantas demandas que poida haber no Concello. Entón, como creemos que iso é algo que xa públicamente puxemos en riba da mesa e creemos que ademais é moi necesario, creemos que o primeiro paso que hai que solicitar, obviamente, é a desafección desas vivendas. Unha cuestión como pregunta, eu creo que o antigo colexio da Oliveira aparece no catálogo fechado, ou é un erro que miramos nós? No catálogo municipal? De bens. ¿En inventario? Sí. No, sei ahora mismo. Porque en todo caso, quero decir, porque eu tal e como entendo desta moción, estáse pedindo a desafección dun ben que eu creo que consta no catálogo. Se consta no catálogo, non pode pedirse a desafección dun ben municipal. Sí, pero pode ser que sexa así, pero en todo caso seguramente foi no seu día cedido en uso para o tema educativo a Xunta. Entón non pode... Inda que creo que é así. Entonces, de feito, as outras 3 vivendas tuvemos que pedir a desafectación. Sí, porque as vivendas... As outras 3... Onde dicen as vivendas, as vivendas teñen unha calidade protegida por educación diferente, non? Por tanto, poden dar servizos e poden ter, digamos, poden estar ocupadas por persoas, entón hai unha figura administrativa diferente. Pero no caso do centro, a cuestión é se o centro forma parte do catálogo municipal e se está pedindo a desafección dun ben que forma parte do catálogo municipal, ou a cuestión é que só está pedindo a desafección das vivendas. Entón, simplemente, o que digo como decito, porque creo que é moi ambigua a moción, entón queremos saber exactamente que é o que se está a pedir. O sea, o que se está a pedir é a desafección de todo o edificio da Oliveira, de toda a contorna e das 3 vivendas, que eu creo que iso é o adecuado, creo que é iso que se debe facer. Pono aquí, Entón, en todo caso, o que si creo que non sendo así, que o que habría que clarificar, e tamén claro a veciñanza, se eu tal e como vexo aí, sí, pero podría haber partes nas que, digamos, a parte aquela que era o parvulario antes, non sei como se chama agora, que esa sí que non estaba. Falamos de todo o antigo centro infantil. Entón, en todo caso, creo que sí que habría que clarificar, en tanto en canto esa desafección non se faga efectiva, habrá que clarificar aos veciños cal é a situación administrativa do antigo colexio de Oliveira. Se sigue sendo un ben da Xunta que foi cedido polo Concello, creo que esas cuestións administrativas son importantes, porque aínda na situación na que está, constame que está sendo pedido por diferentes entidades que se está negando en base a cuestións que eu creo que agora entran en contradición co que se expón nesta moción. E digo como unha chega, porque creo que é moi importante saber cal é a situación administrativa dese centro, se é un centro que agora mesmo é da Consellería, se agora mesmo é do Concello, con cesión a usos da Consellería, nese caso non teria sentido ningún pedir a desafección. Entón, eu creo que hai unha contradicción entre o que se pide nesta moción e o que aparece no catálogo municipal. Si é que así está. A veces hai contradiccións dese tipo. E se non correxídeme, pero a veces hai contradiccións dese tipo. No que ten que ver na... Cousas que aparecen no catálogo municipal, que no seu momento foi feito sin ningún tipo de reclamación, pero que realmente non é así. É dicir, iso pasa con o goberno que fai a proposta. Pasa con algúns... Entón, nós o que pedimos é a desafectación de todo, porque creemos que é o que debemos facer, igual que fixemos coas... En todo caso, eu creo que o catálogo municipal, que o grupo de goberno que presenta un catálogo é que é o responsable de saber cal é a situación administrativa de todos os bens que están presentes nese catálogo.
verémolo e queremos pensar que non haberá unha desafección de algo que é municipal ou que aparece no catálogo, algo que non é propiedade municipal. Digo porque a hora de facer as contas das propiedades tamén hai unha influencia importante do que hai un incremento patrimonial, por exemplo, no catálogo municipal incorporando un ben ou non. En todo caso, iso clarifíquese, nos imos velo, por ir á cuestión do acordo. Nos somos claramente favorables a que ese centro sexa a situación administrativa que teña na actualidade e que non seguimos entre clarificada, pase a ser propiedade municipal. É algo que fixemos público, é algo que pedimos, creemos que é moi necesario que no antigo Colexio de Oliveira se faga un gran centro social e cultural que atenda as demandas de toda a veciñanza e, polo tanto, a desafección, sexa necesaria ou non, cando se nos clarifique, verémolo, en todo caso, é un paso previo que nos creemos que hai que dar. Moi ben, unanimidade entón na votación. Moi ben, pois pasamos ao punto seguinte, que é... tes aquí, temos Ramón aquí. Bueno, os informes son desos... Supoño que nos pasan todos os... as resolucións? Non, se mandan agora. Igual que antes as resolucións estaban en mano... Ben, pero bueno, simplemente decir que con respecto aos informes da alcaldía, non. Ata agora, de feito, unhas veces o que se nos decía é que sí que apareceron nos expedientes ata agora no momento do pleno. Ata agora estaban aparecendo, non simplemente, digo porque é unha dificultade evidente, non é o mesmo ver un informe da alcaldía que coñece a legislación perfectamente, e sei calé, pero simplemente, agora, de chegar a un pleno, cando te coñeces un informe da alcaldía, pode facer unha aportación, e creo que algunhas fixemos, e creo que algunha foi importante, e outra cousa que agora, se vimos un pleno, non podemos facer ou non ter coñecemento deses informes porque non consta no expediente, non podemos facer ningún tipo de achega e ata 2 meses despois non poderemos falar desas cuestións dos informes da alcaldía. Bueno, eu creo que se hai un cambio no que o procedimento que se si a toda agora os informes da alcaldía nos estaban aparecendo nos expedientes, esta vez non. Secretaria, vamos a ver, toma a palabra. cando se daban por escrito se daban no pleno. Exactamente. Sí. E agora, home, vou a corroborar con Patricia, pero non se mandan coa convocatoria de pleno, Non sei se en algún caso se fixo así, pero habitualmente non. Nos expedientes e os informes da alcaldía... Non é o normal, é dicir, os informes da alcaldía normalmente son informes que se dan no pleno, que se poden enviar, o mellor, en algún momento se enviou algún antes, pero realmente o que hai que facer é dar os informes, ou ben por escrito, ou no pleno. Non sei se Patricia en algún momento o mandaría antes, pero non é o habitual. En todo caso, sí que se nos mandaron antes, efectivamente, algunhas consultas se fixeron, e algunhas achegas se fixeron. Eu quero dicir que, en todo caso, o feito de que coñece a legislación, sei calé, pero nos agradecíamos que nos desen con certa anterioridade, porque creo que se fixeron aportacións e creo que non sobran, e son importantes, e aparte creo que incluso sería positivo para o equipo de goberno. Pero bueno, a la vos, se os queres dar aquí, simplemente que a veciñanza saiba que nos dos informes da alcaldía que se nos trasladan no pleno, tal cal marca a legislación, e iso non veño a cuestionalo, simplemente ato vindeiro pleno, 2 meses, salvo que haxe un pleno extraordinario polo medio, non poderemos abordar eses temas. Pero cúmplese a legalidade, non? Que? Sí, porque son informes, non? Vale. Perfecto, pasamos entón... A legalidade hai moitos xeitos de cumplir. Non, digo si por si non se... Hombre, que vou agradezo... Quer decir que é un tema administrativo que a veces a mí podeseme escapar. A mí tamén me preocupa moito que se cumpla a legalidade, porque cando estas cuestións é que os remarques, porque, por exemplo, incúmprela cando estás negando un local no Concello para este grupo municipal e aí non se importa tanto cumprir a lei. Quero decir que se queres cumprir a lei e que estás tan convencido de que hai que cumprir a lei, cumpre para todos, anímote a que lle concedas a este grupo municipal o local que lle corresponde por lei. Basicamente porque senón vai parecer que cumpres a lei en función de se che interesa ou non. Eu preguntaba yo a secretaria, non falaba contigo. Preguntaba yo a secretaria. Perfecto, vale. Simplemente eu opino sobre o que dices. Simplemente yo preguntaba a secretaria, non quero polemizar sobre cousas que non teñen sentido. A mí non me gusta que un alcalde poida parecer que cumpra a lei en función de se che interesa ou non. Eu simplemente... Entonces, creo que iso é un moi mal exemplo. A secretaria e non quero eu entrar en medio. Non, vengo, sei que non queres, constanos. Pois mira, pasamos ao punto de verdad, que é rogos e preguntas, e xa irades. Eu creo que o seu
é que temos unha batida de preguntas dos plenos anteriores sin contestar. En algúnas dixos que os iba a mandar contestación por escrito. Entón, eu creo que o seu é que empecemos contestando as preguntas que nos corresponden. Sí, sí. Un tema de si se habían feito un bando para o tema das franxas. O tema é que se mandou unha carta a cada casa, debeste recibir todos, informando, home, a correos leváronse. Se non vos chegou algún, pois, quer dicir, a cada casa, en correos, se deixou para que entregaran unha carta a cada casa, vamos, e se pagaron, explicando que era esta carta, era en color, non era en blanco e negro, isto é unha fotocopia, e que seguramente a maioría conocedes. É dicir, bueno, se non a conocedes, eu sinto moito, pero a correos leváronse e se pagaron, ademais. Vamos a ver, primeira cuestión. Nos é que non estamos preguntando por esas casas. Nos falamos de que hai unha ordenanza que di que hai que establecer nuns prazos determinados os bandos, e iso dice ordenanza, non é que digamos nós, non é que nos coñezamos ou non coñezamos iso, digo que tes unha ordenanza que hai que cumplir, que establece que hai que sacar un bando, hai que facer o público, hai que establecer uns prazos por limpieza de parcelas, e non se fixo. Entonces, iso non o decimos nós, díceo a ordenanza. Por lo tanto, ti pode sustituir a ordenanza... Pero mira unha cousa, pero que non hai incompatibilidade ninguna entre enviar unha carta e cumprir unha ordenanza. Non hai incompatibilidade ninguna. As ordenanzas hai que cumprilas, porque vindes de aprobalas vos. Entón, cando vos hai unha ordenanza que está establecendo uns certos requerimentos, que incompatibilidade hai entre enviar esa carta a color, non en branco e negro, como ti sacaches, que todo o mundo ia coñecer, e publicar o bando tal e como se contempla na ordenanza? Por que non cumprides a ordenanza? É unha cuestión, vaya, hai incompatibilidade alguna. Eu creo que vamos moito máis alá da ordenanza. Non, moito máis alá. Que é o importante. Moito máis alá. Que é a información individual a cada casa, que é moito máis importante. Pero como información individual, se unha carta tipo? Claro que é unha carta tipo. Entón, como individual, unha carta toda que se envía, unha carta tipo, non está especificando. A cada casa. Pero sí, pero a mí iso pareceme fantástico. Pois se parece fantástico, non estamos de acordo, entonces. Non estamos de acordo, porque aquí hai unha cuestión, que hai unha ordenanza que non se cumpre, e os prazos, por exemplo, os que entrou esa carta, estaban xa dentro dos prazos que estaban establecidos no bando por ordenanza, cando había que enviálos. Conocías a carta, entón? Que? Conocías a carta, entón? Claro que coñecemos a carta. Pero non estamos falando da carta, estamos falando de que hai un prazo. Esta é a resposta a esa pregunta. Non, pero eu douche a opinión a esa resposta. A cuestión é que, simplemente, hai unha ordenanza que está por riba do criterio do goberno. Hai un goberno que non pode facer o que queira, hoxe mando cartas, envío ordenanza, mando cando me apeteza, mando fora do prazo, non publico bando, non, aquí isto é algo moi serio. É un grupo de goberno que pensa que está por riba das ordenanzas. Entón, máis alá de que hai unha cuestión de que se envíe unha carta, fantástico, pero que hai que cumprir un prazo para sacar un bando, e non se cumpriu. Mira, tomámoslo tan en serio este tema, que temos a dúas persoas traballando neste eido e estamos dando a máxima información. Creo que somos dos poucos concellos que está levando a cabo tan serio este tema das franxas. Fíxate se está levando... Fíxate se o tomamos en serio. Outra cousa é que... Fíxate se o tomamos... Fíxate se todo sea abordable, todo sea... Pero vamos, que si é certo e ademais non ten ninguna dúbida. Primeira cuestión a este respecto. A primeira, aquí hai unha incompatibilidade entre o que se está dicindo, non hai incompatibilidade ninguna entre que se enviar esas cartas e o tema do bando. O bando é algo que está na ordenanza. É un grupo de goberno, non pode estar por riba de ninguna ordenanza. Hai que cumprir unha lei, hai que cumprir os prazos. O que pasa que aquí, como estamos por riba do ben e do mal, en función de... si nos apetece, se non, mandamos unha carta que cumprimos un bando, carta que entrou fora de prazo, por outra banda. Tema das franxas. O tema das franxas, puxemos proxectos en riba da mesa cando foi a lei de parque forestal para facer un sistema de devasas que se está facendo, por exemplo, por certo, con moitísimo éxito en concellos próximos a Soutomaior, e aquí dedicámonos a dinamitar ese proxecto cando houve aquí a reunión cos comuneiros. Entonces, leccións axustas, que aquí todos sabemos como hai cada unha. Bueno, con respecto a unha parcela que ten unha grúa, xa se requiriron os informes necesarios para abrir expediente a esta parcela. Con respecto ao tema do refugallo do material do pabellón, pois
sacouse ese refugallo, que había falta sacar unha caseta, que estamos pendientes de que unha caseta de ferro, si, hombre. Cando se sacou? Hombre, eu estuve ali onte precisamente. Cando se sacou? Pois non sei cando se saquei, o que sei é que eu estuve onte ali e o refugallo non está. Eu estive ali tamén, onte tamén, pero estou preguntando, vamos a ver. E, polo tanto, eu digoche, o que falta por sacar é unha caseta que hai ali, e hai uns postes ali que iso non é refugallo, son postes que están almacenados. Almacenados. E punto, e non hai máis. Hai unha cuestión, eu creo que levamos, creo que este, para que os veciños o saiban, non? Sí, hombre, pero cal é o nivel de dilixencia deste grupo de goberno. 6 meses. Este é o terceiro pleno que abordamos esta cuestión. En 6 meses, para sacar un pouco de refugallo de detrás do pabellón, que por certo é un talude ali para tal, aínda temos que chegar a este pleno e decir que ainda queda ali unha caseta que un pouco se sacou, que outro non, que está sacado, pero que ainda quedan por ali. 6 meses, 6 meses para facer unha limpeza de material que era unha auténtica escombrera ao lado dunha zona municipal e aínda hoxe viña dicir, non se nos di cando se sacou, é curioso, sospeito que non debe haber moito tempo atrás que se sacaran, pero que 6 meses para sacar este material e aínda nos din que aínda quedan cousas por sacar. Non queda nada por sacar, queda só para a caseta, punto. Vale, bueno, pois é uns postes que sei que non é refugallo, que están ali almacenados, porque, como todo o mundo sabe, é o mellor lugar para almacenar postes, farolas, palés, e material de construción, é xusto ali ao lado do pabellón do polideportivo, onde hai nenos a todas horas e onde hai xente xogando. Ese é o mellor lugar. Bueno, queda claro, 6 meses e así estamos. Moi ben, mira, con o tema da mobilidade do entorno do centro de saúde de Cima de Vila, aí non houve ningún cambio, quer dicir, non sei que queríades saber de aí, pero, aparecía un contrato mellor cunha empresa. De que? Para a mellora de mobilidade en torno ao centro de saúde de Arcabe. Pero iso que ten que ver con a mobilidade. Que vamos a ver, ese proxecto, como está o proxecto de mellora... O proxecto, por certo, presentouse e foi denegado pola Diputación, o do centro de saúde. Como? O proxecto do entorno do centro de saúde. Pero se ese proxecto, a que te refires? A ampliación? Non. O da mobilidade? O entorno do centro de saúde presentouse na Diputación ano pasado un proxecto para a mellora cando foi o depo, eses proxectos, e foi nos denegado pola Diputación. Non nos deu e non se pudo facer. Por que foi denegado? Foi denegado porque lle deu a gana de denegalo. Pregúntalle á presidenta. Claro, a motivación é que había o presupuesto, concederon uns e outros non, e o noso quedou sin conceder. Pois ese é o motivo. Ese é o motivo. Veremos a cuestión da Diputación, en todo caso... Pois é bo que o vexades e a ver se... Non, en todo caso, nós temos unha cuestión que nós defendemos... Non, eu estou informando, preguntaxe ti, eu estou informando do que a maior... A cuestión está, veremos, pero en todas as denegacións de proxecto hai unha motivación. Sí, a motivación, claro. Pero a motivación é... Sabes que houve moitos proxectos, vamos a ver, eu creo que foi público, ademais, que... foi unha orden que sacou a Diputación para proxectos de hasta 1 millón de euros, me parece, ou non sei canto. Nós presentamos en esa concorrencia e a nós foi nos denegado. A outros nos deron. Bueno, pois, eu non che podo dicir a motivación. O proxecto estaba ben presentado, acadou unha puntuación e, bueno... A motivación unha puntuación con respecto a un baremo que estaba establecido previamente. Non, eu non digo, eu digo que foi denegado. Non, te dixes porque lle deu a gana. Non, porque... Non, dixéchelo ti, si. Pero foi denegado, porque a Diputación concedeu uns e outros non. Non, espera, a ver, vamos a ver, en todo que hai unha cuestión, cando un proxecto se presenta... Sí, cumprindo con todo, Non é, home, pero se eu non... Se eu son o primeiro interesado en que veñan todos os cartos de todos lados para que se poidan facer todo tipo de obras en Soutomaior, se ademais nunca o Concello de Soutomaior recibiu tanto diñeiro da Deputación como nos últimos 4 anos. Nunca. Iso é algo obxectivo. Saca o calculador. Non é obxectivo, hombre. Bueno, pois mira, eu rétote a que veñamos aquí cos números en riba da mesa para o próximo pleno e me digades en que mandato, en que legislatura houve máis inversións da Deputación que nos últimos 4 anos. Das obras do Plan Concellos que están referindo. Do Plan Concellos, vale. Claro, dos ingresos que están... Nunca o Concello de Soutomaior recibiu tantos ingresos
en cantidades como se están recibindo nos últimos anos por parte da Deputación, e aparte con outra cuestión, que agora polo menos hai unhas bases. En todo caso, a cuestión do proxecto de medida de habilidade, eu quero deixarlo claro, non? Porque non son cuestións, non queda serio, non? Un alcalde diga que a Deputación non nos di isto porque non les dio la gana. Entón, eu quero decir que o procedimento administrativo é algo un pouquiño máis serio que iso. O que se fai é, sacas unha concorrencia, cunhas bases que están publicadas antes de tempo, esas bases puntúan en función de determinadas cuestións, e entonces, despois, en función da puntuación acadada, os concellos que tenga iso... Xa sabemos como funciona. Non, sabémolo, o que pasa que igual considera este alcalde que a forma de traballar da Deputación é a mesma que empregan eles en Ourense, pero vai ser que non. Sí, vamos a seguir co orden do día, pero non expliques como funciona ahora. No, explico, digo a miña opinión. Veña, vamos alá. Eu creo que están todas contestadas, as que... Non, tamén o proxecto da Praza Cima de Vila e a súa contorna. Aparte foi un proxecto que está anunciado a Praza de Cima de Vila e a súa contorna, que anunciastes vos na prensa. Sí, tampouco está tamén pendiente de fixos o proxecto. Temos os como se chama, Non, ese é restaurado, non, é outra... O de que rotonda? Da Cima de Vila. Que pasou? Que se cambiou estes días. Nada, é outra cuestión. Vale. Aí houve algún tipo de subvención denegada? No de Cima de Vila? No de Cima de Vila tamén foi outro concorrencia e... A donde? Que administración? Pois foi a Xunta. Vale. Non, por curiosidade. No, pero se estades preguntando vos, se eu non din conta nin do centro de saúde... Non, digo porque é curioso a memoria selectiva que ten este alcalde. É curiosísimo, Non é selectivo. Claro, cando son... Como selectivo? Cando son subvencións en procesos de concorrencia que nega a Deputación, é a Deputación porque non le dá gana. Cando é a Xunta, esquécese. É curiosa a memoria selectiva que ten este alcalde. Home, pois non te chego a preguntar, non o decías, Pero eu estou che contestando o que ti me estás preguntando. É tremendo. Home, acabo che de decir, pero da Xunta aquí non decías nada, Pero acabo che de decir. Na outra fixademos, é para darlle para atrás o vídeo do pleno. Venga, vamos. A ver, non faltes o respeto, non digas, venga, hombre, que queda moi feo nun alcalde. Vamos, eu non lle falto respeto a nadie, hombre, menos as persoas, hombre, que non me lecciones las justas. Deixa falar. Eu deixo falar, pero vamos a teñernos un pouquiño orden do día, hombre, porque eu creo que... Pero estamos con as preguntas, eu simplemente quero que a veciñanza que ten vai a ter o pleno grabado, a ver se esta vez non se corta, debesen para atrás, cal é a atitude do alcalde, cando se te decir que la Diputación non nos dá a subvención porque non nos dá la gana, en cambio, cando hai unha negativa dunha subvención da Xunta, o alcalde non dice nada e ten que ser a posición que pregunte. Non decimos nada, Agustín, iso queremos agochalo, e queda moi feo. Queda moi feo porque che resta moita credibilidade. Pero ti fas as valoracións que che dá gana. Claro, faltaría que fagas que me mandes ti. Non, ti lanzas o córner, remátalo, tal, vale, veña. Se queres, continúa cos preguntas. Ben, si queres. Non, creo que non, se nos estamos aquí para cumplir con a nosa función, non facemos como goberno. Vamos a continuar cas preguntas. Hai moitas queixas polo mal estado do parking público do alcalde que está detrás do Ostrícola. Din que está cheo de baches, que hai coches que levan ali aparcados moitísimo tempo. Entonces, hai algún tipo de iniciativa medida para solucionar estes problemas que coa problemática que temos gordísima, creo que as meses que hai de aparcamento en Arcade se poida solucionar estas queixas veciñais? Refires ao parking que está detrás, non? Se hai baches, habrá que tapalos. Outra cousa é a entrada, que a entrada é un acceso privado. A toda agora non hai ninguna iniciativa en marcha, non? A entrada é un acceso privado. A parcela onde está, que ten alquilado o Concello, esa sí que podemos actuar sobre ela. Un acceso privado, outra non. A de atrás non. A de atrás non, por eso. A de atrás non, por suposto, eu digo de adiante, porque están... Non hai en marcha algún tipo de iniciativa para solucionalo? Cal, a do aparcamiento? Non, aparcamiento non, home, o estado dese parking. Si, hombre, o estado do parque habrá que bachealo, os baches que teña, eso é evidente. Como as carreteras e como todo, onde haya baches, e sendo a nosa competencia, por suposto que o imos facer, hombre. Moi evidente, non parece... Como sempre, ademais. Pois mira, moi evidente non parece cando temos que agardar as queixas veciñais para poñarnos a traballar. Cal é a situación
do parking de motocicletas que está na rúa Roselio Landeiro. Parece que hai queixas ali, porque, bueno, é dos poucos parques de motocicletas que se queixan de que aparcan coches. Ten coñecemento o Concello desta situación? Algúna queixa a ese respecto? A mí non me chegou ninguna, pero... Hai xente que está pedindo que se poña os pivotes no que hai nas estradas. Pois, oye, pois faz ben transmitila, porque a mí non me chegou. Ben. Teño moto, teño de aparcar e non se pode aparcar. Vale, si perfectamente... Ben, lógica, ademais. no caso do parking de motocicletas que está no Froiz, cal é a situación dese parking? Ali non hai sinal vertical, por iso está provocando enfrontamentos cos veciños, porque un dicen que é un parking, bueno, que está sinalizado, non? Sinalizado está, non? con sinal vertical, non. Non. Entón, hai enfrontamentos entre veciños, porque hai unha, bueno, en función da legislación vixente, como que indican os sinais verticais, pois que non queda claro se é un parking público que está establecido o uso, se non, entonces queremos preguntar cal é a situación dese parking, se é un parking de motocicletas, conocido polo Concello. Pintado está de motocicletas. Supoño que é bastante evidente. Ben, pero se falta unha señal, pois se falta unha señal, a non haber señal vertical, eu creo, correxídeme se me equivoco, pero non habendo señal vertical, eu creo que iso non hai un valeiro legal aí, cando menos. Bueno, pois se hai un valeiro legal, teremos que arranxalo. Pois sí, pois ben, aí quería chegar. Non hai ningún problema. Aí quería chegar. Bueno, aí está pintado no chan, home, o sentido común é bastante, normalmente é bastante, para que non aparque un coche, pero, oye, de todas formas, se hai un valeiro legal, habrá que completalo e non hai ningún problema. Vamos a ver, que non hai ningún problema. A cuestión é tratar de evitar os enfrontamentos entre a veciñanza polas posibles ambigüidades que haxa. Si non vai ser o problema unha señal. Bueno, ben, pois non debería ter chegado xa hasta aquí. O Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os incendios forestais é un documento provisional que leva colgado na web do Concello pois dende hai case un ano. Cal é a situación dese plan? Bueno, tamén sabes que hai edificios que se quedan fora dese plan, entonces queremos ver cal é a situación nese plan que leva en situación de provisionalidade pois dende hai un ano. Sí, hai que aprobar antes o PEMU, que é o de emerxencias, e a continuación non se pode aprobar o de ese antes de aprobar o de forestais, e, por lo tanto, eu espero que no próximo trimestre poidamos afrontalo. Ben, digo isto porque moitas veces, cando se presume de dilixencia a hora de establecer as frases de bases a loita contra os incendios forestais, non estaría de máis deixar de manifesto que temos o Souto Maior, cando eso debería ser un dos temas recorrentes, urxentes, e que deberíamos estar abordando con a maior brevidade para evitar catástrofes como as que tristemente padecemos neste Concello, pois leva un ano colgado en situación de provisionalidade na web municipal sen que ninguén lle tocase. Entonces, bueno, está ben presumir de... Sí, eso queda moi ben, pero normalmente as catástrofes non se suelen evitar con planos. As catástrofes con planos a veces non suelen evitarse. Vamos a ver, eu non estou dicindo en ningún momento que unha catástrofe se evite ou non se deixe de evitar con planos. Eu o que digo é que hai que facer os deberes para evitar, na medida do posible, nas nosas posibilidades que teñamos, as consecuencias desas catástrofes. Entón, eu creo que iso sí que é unha responsabilidade deste goberno. Entón, creo que leve un ano colgado, parado, metido nun caixón, en situación de provisionalidade, pois vaya, é algo que debería sacarlle os colores a calquera goberno. Pero bueno, se consideramos que non, que a culpa das catástrofes, que iso leva aí parado un ano e que ninguén fixera nada, pois que o normal, bueno, pois alá vos. Hai veciños que solicitaron unha marquesina na zona de Casares, en Moreira. Hai algunha iniciativa? Está pedida. Esperamos que, cando volvan das vacacións de... Esa non, Noelia, que me pediche. Sí. Pediu unha... Noelia xa se encargou do tema. Cando volten de Nadal, terán a... Espero, porque está pedida, están a facendo. E será desas marquesinas de madeira como os que estemos en outro lado. Tamén se nos comenta que se solicitou o arranxo das pochancas que hai na baixada da Belaneiras. A parte iso xa se trouxo aquí, se non me engano, hai varios meses. A situación segue igual, non se bacheou nada. Hai algunha actuación prevista? Vaise facer? Xa se bachearon algunhas veces esos. É certo que neste momento hai baches en algúns sitios.
é natural, creo que o tempo, desde hai moito tempo, axuda moi pouco, quer dizer, bachear con este tempo que temos non é fácil. Estamos esperando un momento adecuado para non só as avellaneiras, que tamén, senón o resto dos que temos coñecemento. Simplemente decir que este tempo, hai 2 meses para aquí, estas propostas se veu aquí a pleno hai 6-7 meses, e esa rúa sigue estando absolutamente igual. Eso xa se bacheou algunha vez, Eu digo que moitas que está ali, pois se bacheou, é dicir, ali unha fochanca non sale dun mes para outro, é dicir, unha fochanca, é moito máis das fochancas que ali que, non sei, podese perder un camión, e, vaya, son fochancas que non salen aí dun día para outro. Que iso están aí, dun día para outro non, pero... Vale, pois nacen un mes, se queres. A cuestión é que creo que aí iso trouxose aquí, abordouse, bueno, botarlle agora a culpa a chuvia cando tivemos todo un verán por diante para facelo, pois non sei eu. Hai unha parcela no lado do pabellón en frente do pabellón da Montesiña que o Concello estaba deixando refugallo en material municipal. O parecer o dono se avisou o Concello de que non se deixara nada ali, e que parece que hai un aviso tamén do Seprona. Hai algunha actuación pedida? Segue-se deixando ali material? O Concello que eu sepa non ten nada ali xa, polo que me din a min, eu falei con cargado e dixen que vamos, iso é o que me din a min. Os feitos volverás a ver. Entonces, nada do que has ali entón é propiedade desde logo cousas novas ali nos está utilizando esa parcela xa, que fora cedida gratuitamente polo propietario, entón agradecemos moito, pero vamos, que se hai algo pendiente de sacar, sacarase. Vamos. Séguenos a chegar as mesmas queixas que trouxemos hai 2 meses pola ubicación dos colectores do lixos, nomeadamente do Caeiro, Portal do Ribeiro, tamén algúns outros. É unha situación seria, nomeadamente, eu coñezo estes dous, pero algúns outros porque aí pode haber unha desgracia facilmente, porque a visibilidade, en máis con estes días, é absolutamente nula. Non sei se pasades habitualmente por ali, pero se pasades, os veciños estiveron ali falando, nomeadamente do Caeiro, que ademais está en plena nacional, pois é un perigo. Entonces hai queixas de varios veciños, a min trasladaronmas, piden, aparte, bueno, non son ni un, ni dos, ni tres, varios veciños que están pedindo que se solucione iso, porque é unha situación perigosa, é que é obxectivamente perigosa. Esa ubicación para o colector é catastrófica. Entonces, xa pasaron 2 meses desde que se trasladou aquí, en calquera momento pode haber unha desgracia ali, queramos que non haxa, a ver, que non teñamos que agardar a que pase iso para decir por que non se cambiou a ubicación dese colector. Na do Caeiro, precisamente, pois, que hai uns pivotes, ademais, pasa que parece que aparcaba algún coche diante dos pivotes e era o problema. Volveuse a repintar de amarelo, aquelo, non sei se mirastes ou non, hai un mes ou por aí. E, por lo tanto, eu creo que o peligro debía ser menor. Hombre, eu creo que hai unha distancia bastante prudente, pero en todo caso, bueno, habrá que volver a analizalo. Ali puxeron uns pivotes precisamente cando se pediron, porque o colector estaba moi cerca do cruce. Se repintou ahora porque efectivamente parece que aparcaba ali algún coche e bueno. Vamos a ver, ali unha cuestión é que, bueno, é dicir, isto dixo sino no pleno anterior. Non é unha cuestión de pintar de amarelo. Se aparca un coche, lóxicamente, moito peor. O que dixemos, e aparte, hai un concelleiro aquí que é veciño da lei, podecho confirmar perfectamente que cando vas a sair para ali tes que ter o morro no medio da carretera. Podecho confirmar, bueno, non sei se o quererá confirmar, pero creo que é algo tan objetivo que todo o mundo pode verificalo. É dicir, entón hai unha cuestión de inseguridade manifesta que está trasladando, bueno, non atrevo a decir que boa parte da xente pero mira, podemos quitar... Entón hai unha cuestión de que hai que buscar unha ubicación nova para ese colector e aparte falouse na comisión dando algunha alternativa. Pero mira, eu estou de acordo, quer dicir que sempre hai alternativas e tal, pero probablemente sacamos o colector e ao mellor resulta que ao día seguinte aparece un furgón e ao mellor é peor entonces.
No, claro, hai que ser Parece un realistas. furgón nunha zona que está, digamos, tendo problemas de visibilidade e que Sí, impide... claro, pero non te olvides que eso é fomento, Bueno, es que... Non te olvides que é fomento eso, Pues en todo caso... Non podemos tampouco poder, non temos a capacidade de prohibir aparcar en toda a nacional. Pero en todo caso, claro. pero sí que se pode facer unha solicitude dicindo que por unha cuestión de seguridade ali hai dificultades, que pode haber algún tipo de problema en algún momento, entonces, se Fomento despois non responde, pois a responsabilidade será de Fomento, pero fagamos os deberes que nos tocan a nós como administración. Digo eu. Se despois o de Fomento non nos quere contestar iso, bueno, pois entonces nós, ou vos, sacando o colector, goberno... cambiando o colector de sitio non arreglamos o problema. Sí. En concreto que non. Mira, se confirmas con Ramón o que se falou na comisión, a varias das propostas que se fixeron, se vos comunicades, atendedes o que se dicen as cousas nas comisións, veredes que hai solucións que polo menos se poden valorar. Non digo que sean a panacea, pero non sei que son inventos nosos, son inventos que se fan en moitísimos concellos do mundo. Entón, pedir pequenas cesións de parcelas que están sin habilitar, as que o camiño incluso podería chegar a esas distancias dali para ubicar esas cousas, bueno, eu creo que non... Polo menos esa vía poderías explorar. Vese que aquí a solución é pintar de amarelo, bueno, eu simplemente dicir que hai unha demanda xeralizada da veciñanza dali, da que pasa por ali. Non é unha cousa nosa. A min trasladaron os propios vecinos. E dixéronme que agardemos, que non haxa que esperar unha desgracia para solucionar ese problema. Unha cuestión, a feira ecolóxica que se viña celebrando habitualmente a principios de verán, que pasou este ano con ela? Non se celebrou? Hubo que pagar algún tipo de gasto por esa... Non, na carpa ni nada? Ningún. Vale, preguntábanos... Non, porque se facía coa carpa da Festa de Ostras. Vale. E a Festa de Ostras, a carpa este ano retirouse xusto despois da festa. Ben, entonces non houve ningún incremento. Nada. Vale. Nin céntimo. Como está a construción da pista de tenis e petanga que se estaba facendo en Salgueirón? Pois mira, Non hai nada feito todo agora. Non, está nunha situación que a empresa que foi adxudicataria, pois por motivos, renunciou á obra. Que sorte. Non, renunciou á obra e agora vamos a volver a adxudicala. Vamos, non hai máis problema que ese. Coas empresas que se encargan de facer mellores en pistas deportivas no Concello de Sotomayor, que iso non. En todo caso, sí que vamos a decir a cuestión, é unha faena, eso, sei que non é unha cuestión de responsabilidade do goberno, máis alá de que, bueno, hai algunhas empresas que teñen, podelle pasar con calquera empresa, iso non está libre ninguén de que pase, iso sería absurdo decilo, máis alá de que hai algunhas empresas que teñen precedentes nesas cuestións. Na relación de contratos menores aparece a obra de mellora das instalacións na área deportiva da Montesiña. Non sabemos cal é esta obra, en que consistiu. Que é un contrato menor? Sí. Hombre, pois tendremos que velo. Ahora mesmo, se de memoria non se pode decir, pero se é un contrato menor, hai que ten que haber un contrato feito. Iso non hai ningún problema en... Para que obra foi? Non me acordo nin de cando é eso, non me podo acordar, como comprenderás. Pero, bueno, en todo caso, se é un contrato menor, ten que haber feito un expediente sobre eso. Vale, ben. O sea, que non ten... Tenemos expediente, senón agradecemos a resposta no próximo pleno. Non hai ningún problema. Xa se tuxeron aquí en varias ocasións tamén a petición de reductores de velocidade tanto na zona da igrexa como na estrada autonómica que temos aquí. Ningún deles se levou adiante, máis alá de que non o que se nos dixo no pleno que ese tipo de actuacións eran necesarias. Entón, a cuestión é, vanse implementar, hai solicitados algúns. A daqui, a de Piñeiro, como chamades, que Ramón chama de outra maneira, chama a Veleiros. Pois esa foi solicitada no seu día a Xunta xunto coa de Montesiña. Naquele momento fixeron a da Montesiña porque había un grupo de casas, era realmente un sitio peligroso. E este, pois, de momento non o fixeron. Eu non vou a cansarme de seguir reivindicando ese do Piñeiro. E o da Iglesia, non sei a cal te refires. As que están no paso de Pons da igrexa. Da igrexa de Arcade. Vale. Ese ímolo meter, vais solicitar no novo... Está solicitado na Diputación, non?
Eu creo que se for Se non, seguro máis. E se non vais a meter agora No plan 2 non estaba solicitado. No, Bueno, pois, No 3. No, ni un plan, se solicitó directamente por escrito. Claro, as roturas en principio solicitas nos plans de mobilidade. Sí, bueno, no plan de mobilidade do primeiro ano non estaba solicitado, no do segundo ano no. tampouco estaba solicitado, a non ser que os soliciterades neste, Se digo que claramente entonces aí como se tivemos cando- acceso, aí non estaba solicitado a toda agora. Cando se solicitó, cando se fixeron estes dos planes, se solicitó a maiores, parouse con o ingeniero. Sí, o que pasa que foi despois, probablemente. Parouse a maiores para que se puedan facer eso da iglesia. En todo caso, Está tratado. Ben, nos reiteramos a necesidade de que se fagan porque, vaya, No, é máis é algo, son sitios sensible. sensibles, é dicir, no tema da igrexa, aparte, aí coincide cunhas carencias de luz, que de bueno, aí de noite, momento que- puxes un foco iluminando o paso de peatóns, mentras eso non se realice, pero bueno. aparte un lugar que transitan habitualmente persoas maiores, creemos que é moi perigoso. Neste pleno, hai case un ano, aprobouse por unanimidade a recuperación, a proposta do BNG, por certo, da recuperación da vella escola de Moreira para convertelo nun centro social. Foi unha proposta aprobada por unanimidade, creemos que é algo necesario e, ademais, que tivo boa acollida, levouse adiante algunha iniciativa No, de para... momento non. É dicir, os veciños de Moreira deben saber que a pesar de que levamos un ano case onde se aprobou por unanimidade neste pleno a proposta do BNG para recuperar a vella escola de Moreira por parte do grupo de goberno, aínda non se levou adiante ni unha soa iniciativa. Pero non puxemos plazo, non? Cando Pero estamos dentro do mandato, supoño que as obras podránse facelas todas xuntas, normalmente tornase complicado. Aquí cada quen... Non, se eu non digo nada, digo simplemente que nese pleno non se puxo plazo, que efectivamente estamos todos de acordo e ademais eu estou seguro que o vamos a facer. Eu non digo, iniciamos agora o mandato e polo tanto hai moitas obras que facer e entre elas pois estará esa. Pero te digo que cada quen é dono... Por suposto. Cada quen é dono das súas prioridades. En todo caso, hai un ano que está aprobado esa iniciativa, estánse levando adiante iniciativas que non estaban aprobadas sequera, que simplemente o grupo de goberno decidiu darlle prioridade a outras obras, a pesar de que hai case un ano que hai aprobado polo pleno unha iniciativa para que os veciños de Moreira tivesen esa bella escola para uso e disfruto da veciñanza e sobre todo da xente maior. As prioridades son de cada un. Moi ben. Hai unhas semanas o alcalde facía unhas declaracións na prensa onde decía que se estaban expropiados os terreos para a rotonda nacional 550 a altura da feira. Sí. É onde... Iso foi o que me dixeron a mí en Fomento hai anos. Entonces, hai algún proxecto dese expropiación? Vamos a ver, mira, aquí que estamos falando que de que esa expropiación de terreos non se trata de falar de que se diga ten que haber unha documentación, o Concello ten que estar ao día con esa documentación, é unha obra... Si, o Concello, si, é unha expropiación de terreos para que esa obra se leva adiante, eu creo que o mínimo dunha administración seria é que este o día de caleo estado de expropiación deses terreos, digo eu. Entonces, a cuestión é unha obra de máxima importancia, eu creo que das máis importantes que se poden facer neste Concello, é unha demanda histórica que creemos que é fundamental, e temos que decir que da igual que en goberno en Madrid, PSOE, PP, aquí tanto monta tanto, damos anos por unha situación, pero en todo caso, eu digo que isto é político, porque xa, que polo menos, eu creo que está fora de toda dúbida de que esa é coa rotonda da baixo, da entrada da Arcadia, de Pontevedra, creo que das obras, pero vai, entre as 3-4 primeiras máis importantes para o noso Concello, sin unha dúbida. En todo caso, pois mira, aquí hai un grupo que leva presentando ano tras ano enmendas aos orzamentos do Estado, gobernando o PSOE, gobernando o PP, para que esas obras se executasen. Un grupo que en moitos casos non tiñamos, afortunadamente agora é así, representación no Congreso dos deputados. Non sei se máis fácil, desde logo, agora, non sei se será máis fácil ou máis difícil. O que sí se pode asegurar é que os problemas dos galegos, os problemas de Soutomaior, entre tanto sean necesarios, van a estar enriba da mesa, non cando o goberno PP ou o PSOE, que desaparecen absolutamente. Entón, cal é o estado do proxecto? O proxecto non sei, eu falei dos terrenos expropiados. Os terrenos estos están expropiados por Fomento, hasta onde eu sei, foi o que se me transmitiu a min en Fomento,
e que o proxecto da rotonda pois quedou aí aparcado e de momento non temos noticias de ningún proxecto de rotonda. Seguiremos traballando. De feito, alguna vez estuve en Madrid preocupándome por ese tema. Claro que estive en Madrid preocupándome, pero despois de que do BNG, despois de primeiro houbera a morte dunha veciña, tristemente, ali por os problemas de seguridade que temos aí polo BNG, non ali na rotonda exactamente, na Nacional 550, e con accidentes constantes, e despois de que o BNG trouxera, ata en 2, 3 ocasións, unhas mocións a este pleno. Está aí a hemeroteca para quen queira velo e ademais poderemos cotexar as datas. Seguinte pregunta: canto leva pagado o Concello en multas por verquidos este ano? Este ano? Eu creo que este ano, de momento, o que é pagado, podemos preguntar á interventora, pero eu creo que este ano nada. Pero quer dicir, é unha cuestión que podemos preguntar á interventora. Non se fixo entón efectiva... Este ano, estou falando deste ano. Non se fixo efectiva a multa do ano con data do 9 do 11 por 5.000 euros por un verquido... Eu creo que efectiva non se fixo ainda. Non sei, quer dicir, pode ser que se fixera efectiva. Non sei, ao mellor chegou eso e todavía non se fixo efectiva. A ver se iso vai ser... Entonces vale. Quer dicir que... En todo caso, eso preguntamos a interventora e nos pode decir, non hai ningún problema. Está a resolución do día 14 e aínda non se pagou entón esta multa. Non se pagou, pregunto. Eu creo que non, preguntamos a interventora. Vamos a ver, eu non levo o día a día da administración do Concello, é dicir, non sei se está pagada ou non está pagada, non che podo decir aquí agora, pero é tan sencillo como preguntarle a interventora, non hai ningunha... Preguntaremos a interventora, pregunta. Bueno, si é que é unha pregunta que é importante, eu creo que a ver... Xa, é importante, pero é fácil de saber. Vamos a ver, para a interventora pode decir cando se executa unha multa ou non, pero é o Concello quen decide de que partida se vai a sacar o diñeiro para pagar esta multa. Claro. Que é a segunda pregunta. De que partida? Pregunto, non é a interventora. É o grupo de goberno quen decide de que partida se retira o diñeiro para pagar esta multa. Entón, eu pregúntolle ao grupo de goberno. Non é a interventora. Eu creo que non está pagada todavía. Creo. Vale, pois a seguinte pregunta, de que partida se vai... Veremoslo de que partida vai a sacar. Eu non teño presuposto na cabeza, nin teño ahora mismo aquí na cabeza todas as partidas e como están ejecutadas a esta altura. É que, claro, son preguntas imposibles de contestar aquí in situ, é que é imposible. Vamos a ver, non é imposible. Aquí en Roma, quer decir... Non é imposible contestar in situ, a conta de que hubo unha comisión informativa para abordar este tema. A cuestión está aquí, non é imposible contestar in situ, a vida conta de que temos unha multa de 5.000 euros, que non creo que sexa unha cantidad de menor, porque o Concello de Soutomaior foi condenado por contaminar a ría, porque non... Hai 2 anos. Mira, a resolución é o 14.9, non somos xente seria que hasta que as resolucións son firmes, nos procuramos manter a cautela. Eu non me mantero, eu simplemente digo que hai 2 anos. Pero claro, hai 2 anos, pero unha resolución que chegou o día 14 de octubre. Sí, por suposto que presentamos a alegación, lógicamente. Non, a esta non. A esta, sí, perdón, entonces logo a esta sí. Entonces a... E presentamos máis alegacións a outras e hai máis. Non, xa sei que hai máis. En todo caso, cando se faga efectiva esta multa, a que partida ten pensado este goberno? Non sabe a que partida vai ter pensado... Pero como vou saber, Manuel, eso, hombre? Vamos, eu non sei. Como vou saber? Eu como comprenderás, non levo a contabilidade do Concello, para iso está a interventora, e cando sea o momento, nos dirá, pois pode ser daqui ou daqui, e nós... Pois como equipo de goberno, pois diremoslle donde aí quería chegar. Claro, hombre, pero é que unha interventora non toma decisións de onde se saca o diñeiro. Pero é que nos ten que pasar a información para que nós poidamos tomar unha decisión. Iso é tan básico como que as decisións... Entonces a decisión non foi tomada aínda. Entendes que esa decisión, esa información non se vos pasou. Eu entendo que non. A mí non se me pasou, por lo menos. Non? Non, a mí non se me preguntou. Vale, entón eu entendo que o grupo de goberno esta sanción... Pero, por favor, Agustín, home, non me fales así que se queda fatal. O que quedo fatal son eu, non eres ti. Non te preocupes tanto por min. Non te preocupes tanto por min, preocúpate máis por ti. Eu sempre digo que as autoridades... Preocúpate máis por ti, non te preocupes por min. Eu digo que a
a cuestión dos concellos, eu creo que un alcalde que representa toda a veciñanza, incluído a min, que eres o meu alcalde tamén, entón esa cuestión, eu non me gusta que o presidente desta corporación teña esa actitude con ningún membro da corporación. No, eu non teño ninguna actitude, Manuel, eu simplemente... Non por ti, sino polo decoro deste foro e polo decoro deste pleno. Eu simplemente o que tampouco me gusta que me den leccións, quer dicir, hombre, todos facemos o que podemos e decimos o que nos ven en cada momento, pero, hombre, tampouco creo que... Tampouco creo que... Eu simplemente digo que creo que polo decoro deste pleno non é bo que o meu alcalde teña esa actitude. Polo decoro deste pleno. Eu creo que a actitude deste alcalde está sendo moi correcta e moi tranquila, ademais, quer dicir que non vexo ningún problema. Bueno, creo que iso creo que o decoro témolo todos, o decoro témolo todo, creo que o temos todo bastante planificado. Por momentos. Ben. Entonces, simplemente por concretar, esta multa entendemos que non está pagada, ou entendemos que o grupo de goberno a día 30 perdón, estou xa coas datas cambiadas, a día 28 de novembro non se sabe aínda de que partida se vai a sacar o diñeiro. Entendo que é así, por concretar e por deixalo claro. A cuestión isto é unha cuestión, decía Castelao, non borriades, que o conto é triste. Sacamos unha nota de prensa por parte deste goberno falando dun proxecto que a verdade que podía ser interesante, ainda que creo que había detrás daquele proxecto era máis outra cousa, como era o do Arboretum. Pasastes por ali e mirastes como está o Arboretum do Instituto? Parece vos que está un proxecto que se anunciou como naquele momento, parece que está nunha situación digna. Efectivamente, o Arboretum fíxose cando se fixo o colexio, o instituto, perdón. Hombre, ti sabes que os institutos, o instituto, a partir de cando as obras se pasan ao instituto, ti sabe o mellor que a min, está dentro do recinto do instituto e, polo tanto, ten que ser... Ben, por iso, aí quería chegar. Moi ben, pois xa cheguei, tranquilamente. Aquí hai unha cuestión de que a pregunta era, o alcalde considera que o Arboretum que se fixo, aparte que anunciou na prensa, bueno, corresponde que sí que podía ser unha cuestión interesante, está nunha situación digna, sí ou non? Está na situación que está. Está na situación que está. Claro, hombre, é que está na situación que está e todos teremos que facer todos teremos que traballar para que o Arboretum siga sendo un Arboretum. A cuestión de que eu creo que sería sorprendente é que algo estivese na situación que non estivese. É dicir, iso de que está na situación que está é tremendo. É unha vergoña como temos ese proxecto. Simplemente este goberno que saliu no seu momento anunciando que esa obra como algo, bueno, pues que tería moitas realidades, con 1000 proxectos, eu insto a calquera veciño a que se achegue e vexa o estado lamentable no que se atopa. En efecto, está pero está dentro do recinto do instituto, non? Está dentro do recinto do instituto e a Consellería... Está dentro de... Porque nós temos, como ben sabes, porque non te teño que explicar, é dicir, o mantenimiento do colexio de infantil e primaria. Sí, non. Pero se esa é unha cuestión. E o instituto tamén? Non. Ah, vale. Aí onde quería chegar eu tamén. Non. A cuestión do mantenimiento do instituto é do Concello? Non. Vale. Non, pero onde quería chegar eu que... Vale, eu... Porque crin que sí, a ver se cambiaran as normas. Non, as normas non cambian, a cuestión non é esa, pero que está ben que se fale de que non son as competencias de mantemento, pero a cuestión é que esa obra, este alcalde, cando se fixo, saliu ali con inauguración, cortando cinta, dicindo que aquilo... Mentira. Cortar cinta é un falar, unha metáfora, home, a ver, a veces a lingua figurada non se capta... Bueno, pero as metáforas a veces podense malinterpretar. Non, cortando cinta. Chegou ali, inaugurando aquilo, facendo aquel anuncio que iba a ser aquilo nada máis, e ora simplemente... Se non houve inauguración. O anuncio de que se iba a facer, Agustín, a ver, por favor, que cando estaba ali aquilo de que se iba a facer. A ver, pero se é tan fácil como que os veciños tecleen en Google Arboretum Soutomaior, e xa sale este grupo de goberno con esa obra, contendo esa medalla, me parecía estupendo. Simplemente, quero que, igual que estamos para facer eses anuncios, agora que se atopa nesa situación na que insto que calquera veciño vai a verificar como está, pois que o goberno diga algo, non? Digo eu.
Porque se só estamos para as duras, cando veñen as maduras, ou ao revés, non? Como é, de duras e maduras. Eu nunca sei para as non duras. sei, Entón, se só estamos para unhas e non para outras, pois a ver, creo que non é bo para os veciños. Non se pode sair anunciando sobre esas características pensando que aquilo que iba... E agora que este absolutamente abandonado. Feito un Cristo, unha vergoña chegar ali, E que este goberno diga que la cosa está como está. Pero vamos a ver, pero está dentro do recinto, é que claro, é que contradíceste. Pero, é dicir, en todo caso, non lle corresponde a este goberno municipal, cando temos unha infraestructura que poderían estar usando os nosos alumnos e alumnas, exixir a unha administración como é a Xunta de Galicia que se resolva iso. Ti sabes, pero vamos a ver, sabes que non podemos facer inversións dentro do instituto? Pero de que me estás falando? Claro que non podes facer inversións, pero teredes que exixirlle a quen sí pode facelas que as faga, non? Vale. Digo, hombre. Vale. Que non pode facer inversións. Eu quero decir que hai unha Xunta de Galicia e unha Consellería de Educación que é responsable de que iso este saneado, que, por certo, do Partido Popular, como vos sodes do Partido Popular, e que digo eu que igual que salides ao lado deles na foto, para cando xa van a anunciar as obras, pois que agora que aquilo está feito un auténtico desastre, deberíades estar exixindo que se solucione. Digo eu, é que eu creo que é o mínimo. Pero vaya, se para iso non estades, se estades para a foto e agora cando está os rapaces non poden disfrutar diso. Estamos para todo. Bueno, pois a ver se, por favor, exercede de portavoces dos rapaces, de representantes dos rapaces do instituto, para que esa desfeita, como temos no instituto, non siga así e se solucione dunha vez. O famoso instituto. Exacto, o famoso instituto, que agora vamos á seguinte pregunta. Falando do famoso instituto. Veña, vamos. O famoso instituto do que tan boa conta están dando profesores de que todas as cuestións que nos anunciamos están a cumplirse no que ten a ver coas carencias que hai enriba da mesa, é o único instituto novo feito neste país coas carencias que está a ter, espazos, lugares para que os rapaces poidan xogar, etc. Entonces, ese instituto hai un acordo do pleno para iniciar a fase 2 do instituto. É algo que, vaya, xa de por sí digno de mención, non? Que un instituto recén feito, apenas uns meses despois, teñamos que estar por parte do goberno municipal con acordo plenario exixindo que se iniciase a fase 2. Iso xa, en si mesmo, é unha declaración de intencións de cal era a realidade que viña denunciando o BNG e de que aquela realidade era absolutamente obxectiva. Ben, por parte deste goberno houve algún tipo de iniciativa para fiscalizar que o inicio desa fase 2 se levara adiante? Houve algunha petición á Xunta para que... Claro que hai conversacións coa Xunta e de momento non levaron a bo término, pero eu estou encantado co instituto. É que, vale, podemos seguir falando do instituto horas e días e meses, pero eu creo que a gran maioría, e iso é o que me transmiten a min, dos pais, das nais e dos profesores, están encantados do instituto. Sí, e digo máis con toda a serenidade e con toda a tranquilidade, independentemente de que ti tiñas outra opinión que respeto moitísimo, e ademais... Eu creo que hai unha cuestión que é digna, porque claro, eu que resulta que coñezo a boa parte dese claustro. Eu tamén, Bueno, creo que de maneiras diferentes. Vale. E creo que tu nivel de confianza permíteme, creo que, cando menos, creo que son cuestións diferentes. Vale. Entón, é unha cuestión de que hai unha realidade, por exemplo, de que os claustros non se pode facer na sala de profesores. Porque a sala de profesores, como estaba pensado por un instituto de 12 unidades, pois agora sei que non dan os espazos. Hai unha cafetería que, como é, uns días como hoxe temos os rapaces de 2 meses metidos nos corredores dos pasillos porque non hai un patio cuberto. Entón, se ti estás encantado con iso, bueno, pois alá ti. Pero eu creo que de verdade, que levamos 2 meses que os rapaces non poidan sair ao recreo, que teñen que andar polos corredores do instituto, porque fixemos unha inversión de 5 millóns de euros, avisamos 20 veces que iso podría producirse, e que teñamos os rapaces nos corredores, e que ti digas que estás encantado co instituto. Sí, sigo dicindo, ademais. Pois podes dicilo, pois eu creo que eu estarei encantado co instituto, e non descansaremos. Ademais, cando o noso concello teña o instituto que merece con todos os servizos que merece. E ademais eu estarei encantado cando teña máis servicios tamén. No, bueno, claro, pois sí. Claro, o que pasa que, oye, o que non podemos é demonizar unha obra recién feita e que ademais eu creo que está dando un servicio fantástico, que creo que está dando un nivel educativo excepcional e que ademais eu creo que gran parte
xa digo, eu non digo que é todo o profesorado, pero unha gran parte... Claro que hai un nivel educativo excepcional porque temos os profesionais de educación pois é do que se excepcionais. trata. Entonces pídelle ao É teu, do que se trata. pois pídelle xa que temos ese grupo de profesionais excepcionais, pídelle ao teu grupo de goberno no Parlamento Galego, ao teu grupo de goberno na Xunta, que respete a eses profesionais, que lle devolva o horario que lle levou no tema da crise e que respete as condicións do profesorado. Entonces, por iso temos unha boa calidade educativa, porque hai un profesorado que está dando un exemplo pese a unha actitude da Consellería de Educación da Xunta de Galicia que se debería caer a cara de vergoña. Entonces, unha cuestión ao nivel educativo, outra cousa é a infraestructura que temos aí. A infraestructura que temos aí ten carencias elementais. Non se trata de que se poida mellorar ou non, é que as carencias que hai hoxe por hoxe son elementais. E dice o profesorado, dicen os pais, dicen a AMPA, dicen moitísimos sectores que están vinculados ao instituto. Iso é algo evidente. Se queremos negalo, podemos negalo 20 veces. Ahora, hai unha realidade, que avisámolo 20 veces. Esa realidade é que os nosos rapaces do Instituto de Soutomaior, como leva 2 meses chovendo, levan 2 meses metidos nos corredores do instituto cando xogan ao recreo. Porque non hai un espazo coberto no que poidan disfrutar. Esa é a situación que temos. Polo tanto, a seguinte pregunta, nos introducimos unha emenda aos orzamentos da Xunta con 2 peticións. Unha das peticións é que se aprobase, bueno, que se dotase ao Concello de Soutomaior de máis médicos e de persoal sanitario, e outra emenda pedindo que se inicie a fase 2 do instituto, porque nós, lóxicamente, pedimos, traballamos no papel que temos, lóxicamente, para que iso se leva adiante. Foi a única emenda de todos os grupos políticos representados no Parlamento, tamén dos que operan neste Concello, que se presentou tanto para mellorar a calidade da educación como para mellorar a calidade do ensino. Nos creemos que ante unha emenda deste tipo, eu creo que é unha cuestión xeral que debería interesarlle a todos os veciños, que algo que sería bo para todos. Entonces, cree este grupo de goberno, ou vaille pedir este grupo de goberno ao grupo mayoritario no Parlamento de Galicia, como é o Partido Popular, que apoie esas emendas do BNG para mellorar estes... É que eu estou de acordísimo con esas 2 emendas. Ben, entonces... Estou de acordísimo con esas 2 emendas. Ben, de acordísimo. Eu, como alcalde, e os meus compañeros de equipo de goberno estamos de acordísimo con esas 2 emendas. Ben, entonces... E eu voulle pedir ao meu grupo que as apoie, Ben. pero que eu o pida... Pois, claro, ben, entonces, concluímos, eu efectivamente, creo que é o algo meu moi apoio importante. neste caso o BNG teno. Ben, creo que curiosamente, non? Non, para nada, ao contrario. De Tanto da ampliación de médicos, que non era esa unha, e outra era a mellora no instituto. Eu todas as melloras que sean pedidas polo BNG para este Concello van a ser... Eu creo que hai unha cuestión que é moi... Eu creo que é moi importante, e ademais eu creo que é moi importante que así o fagamos, así o transmitiremos, que hoxe por hoxe o Pleno do Concello de Soutomaior exixe ao Partido Popular que no debate dos orzamentos aprobe as emendas do BNG para mellorar o instituto e para mellorar a sanidade. Sin ningún problema, exiximos eso e o da rotonda no a la arriba cando vallades a Madrid igual. Eso tamén o apoyamos. Ben, entonces eu creo que iso é importante. Eu creo que é importante que nas cousas importantes do Concello estemos todos na mesma posición. Sen ninguna dúbida. Despois a veces, pois por outras cuestións salen ou non salen, pero polo menos que nós estemos sempre xuntos nas melloras das cuestións municipais é moi importante. Totalmente de acordo, e ademais eu creo que a parte que nos toca, coas administracións que nos toca, non teñades ninguna dúbida de que así será tamén. Bueno, traballa así cando hai un goberno que o permite. En todo caso, eu creo que o importante é que hoxe sacamos este pleno, e de que, aparte creo que dá un titular, e creo que o que é importante que o Concello de Soutomaior lle exixe a Xunta de Galicia que apoie a emenda do BNG para mellorar o instituto e para mellorar a sanidade. Eu alegro-me en tanto en canto que estas iniciativas do BNG pois teñan ese respaldo e que se poidan sacar adiante. Creo que é unha boa noticia para todos os vecinos. Moi ben. No mes de agosto, a CIGA presuntou unha denuncia no Concello contra a Coexam, unha empresa que traballa co Concello. Hai algún tipo... Cal é a situación de todo iso? Pois hubo un informe xurídico e a secretaria nos podrá dicir. Era un tema dunhas ambulancias ou algo así. Hubo un informe xurídico e está aí para que o vexades.
sobre ese tema. É dicir, lóxicamente... Pero cal é a situación en que termos este informe? Manuel, un tema máis moi técnico, moi xurídico, e eu non me atrevo a dicirche, pero podedes ver o informe xurídico e o que se fixo con ese expediente. Comunícanos tamén que non sabemos que grau de certeza ten isto, que é posible que o día 1 de xaneiro volvamos perder un policía local. É realidade isto? É unha cuestión que anda por aí? O 1 de xaneiro, eu creo que en principio non, pero bueno, temos auxiliares e... Non hai, pero policía local, falo de policía local, non dos auxiliares. Este rapaz, este que está ahora que veu de... Hombre, pois non sei, nós en principio non sabemos nada. Non é... Hombre, se marcha para outro sitio, pero nós, desde logo, a mí non me comunicou nada, non sei se a ti, Fernando, che comunicou algo. Oficialmente nada. Entón, bueno, é unha cuestión que se nos trasladou. Simplemente queríamos... Sí, que pode ser, quer decir, eso... Exactamente. Ben. De todas formas, o 1 de xaneiro non. Hai unha adjudicación, unha concesión para a cafetería que é o Centro Social dos Maiores, que se fixo de maneira sorpresiva unha dotación de 6.000 euros a persoa que anuais, a persoa que o collera, sí. A persoa que asuma esa estación. En todo caso, que condición se fai, en base a que se fai, digamos que cando menos chama a atención, non? Unha concesión tenha que ser a propia administración que... Hai cousas moi curiosas, porque nós fixémoslo para facerlo atractivo, porque sabemos que é unha concesión moi pouco atractiva, e puxemos, bueno, pois 6.000 euros para que alguén se animara. Curiosamente quedou deserto, ninguén se presentou. O sea que, mira, nin así. O sea que temos un problema. Non, sí, aparte eu creo que está claro que hai un problema de concepción deste centro social. Cando se fai un centro social concebido dunha determinada maneira, sen ningún tipo de proxecto, simplemente como un bar, unha cuestión na que temos ali abordados sen un tipo de actividades paralelas, pois eu creo que pasan estas cousas. Eu creo que un centro social para os nosos maiores debe ser moi outra cousa, debe ter outras alternativas, debe funcionar dunha maneira moito máis sensible coas necesidades dos nosos maiores e, por lo tanto, creo que... Non sei se sabes que ali se dan cursos de formación tamén. Sí, claro que sei. Xa. Pero, Vale, pois non sabes, estás falando dunha cafetería... Tamén sei do éxito que teñen moitos deses cursos, pero a cuestión é que... Entonces, a cuestión é que creo que hai un formato que non funciona. Se tivese tanto éxito, como está dicindo, estaríamos falando dun centro social cun formato que funcione, e cando non funciona... Eu non dixen que tuvera éxito, bueno. Non dixen que había cursos de formación, non só era cafetería. O éxito de Lutí. Eu o que digo é que sacamos unha condición, puxemos para facela máis atractiva, e quedou deserta, e polo tanto habrá que volver a sacala a ver se hai alguén que queira coller. Ben, é a última, creo. A penúltima. Na estrada de Soutomaior, a altura do barrio de Besa, hai unhas obras ali que están sinalizadas cunhas vallas, entón o que parece que hai un conflito... Si, está arranxado. E hai quen di, pero en todo caso, esas obras son competencia do Concello ou da Deputación? Pois mira, a carretera, como sabes, é da Diputación. Esa urbanización fixo a Deputación. E a Deputación estaba, Deputación, algún técnico, isto non é unha cuestión xa política, era unha cuestión máis técnica, non? Pero que iso era unha cuestión do saneamento e tal. O tema é que aí había unha arqueta debaixo dunha acera dunha obra que había feito a Diputación no seu día. E, polo tanto, nós entendíamos que esa, cos informes incluso da nosa arquitecta, que esa non era un tema dunha acometida dun saneamento, senón que era unha obra mal feita, se acaso, no seu día, non? En todo caso, que é o importante, eu estuve porque ao final, as cousas hai que resolvelas de algún xeito, eu estuve coa enxeñeira da Diputación, estuvemos no sitio, ela, eu, o concelleiro Ramón e o vigilante da Diputación, e a Diputación se comprometeu a que a Diputación iba a resolver ese problema por súa conta.
En todo Por caso, tanto, chegamos a un acordo e eu espero que cando o tempo permita un pouquiño, pois quede resuelto. o acordo benvido sexa, simplemente nos estamos falando Sí. con o sistema da Deputación, Sí. parece ser que o acordo que se fai non é vía responsabilidade da Deputación, como se trasladou a algún veciño, porque esa responsabilidade, máis algo do informe que había, e segundo a ordenanza que está establecido, sí que parece que correspondía ao Concello. O conflito estaba, se non me engano, e se era por unha cuestión de mantemento ou se era por unha cuestión de carencias na construcción. Foi de carencia na construcción. Bueno, De feito, é unha arqueta que estaba debaixo dunha acera. Quer dicir, a urbanización fixera a Diputación no seu momento. Non a actual Deputación, non a actual Diputación, que eso leva que moito é tempo importante feito. que Si, home, quede si, non pasa nada. Si, foi feita no seu día e era unha arqueta que estaba metido debaixo dunha acera, que dicir, era imposible ver a arqueta co cual era imposible o mantemento, sabes? Entonces, pois a cuestión é que está resolto e eso se vai a resolver. O que pasa é que despois de tantos anos que se facía que estaba mal feito, a cuestión pero non se sabía que estaba mal feito, de responsabilidade na xestión e no sostenimento e reparación dos elementos de urbanización parece ser que lle corresponderían aos concellos. Iso está na propia ordenanza da Deputación. No, pero iso é cando hai convenio, pero aquí neste caso era a Diputación que a propietaria. Si fora un tema de saneamento, efectivamente os servicios son responsabilidade do Concello, pero que esta era unha carencia por unha mala execución dunha obra. Que se solucione, que o que creo que leva demasiado tempo así. E a última, con respecto á cuestión da nova edar, que nos insistimos que o problema moito máis que da edar, que por suposto, que é necesario, é un problema moito máis serio, un problema de separativas que temos no Concello, de desleixo e de abandono tal cal se reza na sanción de Augas de Galicia, pero máis alá, o anuncio a nova edar. O grupo de goberno na prensa anunciou que tiña uns terreos vistos, valorados, para a ubicación desta nova edar. Cales son os terreos? Estamos vendo as posibles ubicacións, non temos concretado ningún, pero eu creo que nos próximos días algunha novedade podremos ter. Todavía non se falou nin con propietarios, nin con... De momento non temos un lugar elexido definitivamente. Nos próximos días algo avanzaremos. Os lugares que se valoran están no entorno da depuradora actual? No entorno, é que o noso marxe ten que estar fora do como se chama, do dominio marítimo. Do dominio, e por lo tanto aí é onde temos que xogar, nós temos, non é que teñamos miles de kilómetros de costa precisamente. A cuestión é que a depuradora tendo unha competencia da Xunta, tendo unha rede de saneamento que chama a atención que sexa responsabilidade exclusiva do Concello, hai cuestións que poden ser intermunicipais, hai cuestións, hai alternativas que poden facer que outros concellos que están metendo directamente a depuradora podan asumir tamén a ubicación dunha depuradora. Eu creo que esos proxectos tamén habría que poñelos en riba da mesa, porque creo que hai cuestións que van máis alá do que a... Nos estaríamos encantados. Bueno, en todo caso... Se tendes alternativas, encantados de que veñamos. E ademais, a nos faríanos un favor moi importante, por exemplo, que Ponte Sampaio e Paredes deixaran de verter no noso. Eso sería fantástico, que é un dos problemas que estamos tendo. É que hai unha cuestión que é importante, que máis iso, é que non é o noso, porque as depuradoras non son nosas, non é unha depuradora municipal, é unha depuradora da Xunta, e quen establece as canalizacións, non, é da Xunta. O mantemento da Xunta. Bueno, claro, pero que non é unha depuradora de carácter municipal, é unha depuradora que está establecida no plan de depuradora da Xunta de Galicia, de Aguas de Galicia. Entón, que estamos dicindo? A cuestión é que é a Xunta, a propia Xunta, quen establece quenes deben verter nesa depuradora e quenes non. Non é que unha cuestión... Entón, aí onde vamos? Entón, o que debemos exixir... A realidade é que é, non? Claro, a realidade é que é por unha situación de abandono absoluto do fondo da ría que estamos padecendo. Entón, a cuestión é... Bueno, pois esa é a miña opinión, é a nosa opinión. Sí, por suposto. O abandono igual non está tanto no fondo da ría, pero bueno. A cuestión é... O mellor está máis pola mitad do fondo da ría. A cuestión é que nesta situación creemos que é absolutamente insostible. Outras preguntas que tiñamos era no caso do investimento que tiñamos aprobado de 2 millóns de euros para arranxo das depuradoras, que pasou con el? Porque sí que é certo que esa depuradora está no dominio marítimo, pero no caso da depuradora de Comboa se siga adiante o arranxo efectivamente a de Comboa, e a outra
lóxicamente non se vai arranxar, porque non ten arranxo posible. Non ten arranxo pola ubicación, en todo caso, non sei que creemos que as ubicacións desas depuradoras foron, creo que se demostraron catastróficas, as dúas, unha para o barrio de Comboa e a outra para, como está establecida na propia legislación, e creemos que temos que solucionar. Sí, é probable que non foran os máis idóneos os lugares. O que si estou seguro é que lle fixemos un gran favor á ría entre o que había e o que tuvemos despois. E estamos falando dunhas depuradoras de hai 15 anos, non estamos falando dunhas depuradoras de hoxe en día, que hoxe seguramente esas depuradoras non se podrían construir. Estamos falando, claro, hai que irse 15 anos atrás e poñerse na situación de hai 15 anos e ver tal. Eu que che podo dicir é que no noso fondo de ría, eu levo 24 anos aquí, e as nosas mariñeiras e os nosos mariscadores a día de hoxe non tuveron que faltar un día ao mar porque fora a zona C. No, isto é moi é que é moi importante isto. É moi importante. Ni un solo día. Non poden decir o mismo na banda de alá, non poden decir o mismo na zona de Moaña, e en outros moitos sitios. Polo tanto, eu creo que cada cousa ten a súa proporcionalidade, que agora está tan de moda este término, non? Cada cousa ten a súa proporcionalidade e, efectivamente, a depuradora probablemente non sea a mellor do mundo. Probablemente foi unha das mellores que se pudo facer naquel momento. E probablemente foi a causa de que as nosas mariscadoras e os nosos mariñeiros non tuveran que faltar nunca ao mar porque esta zona de Arcade fora zona C. Non estou dicindo que pasado mañán sexa. Estou falando hasta o día de hoxe. E creo que este é o objetivo, que non estou facendo nada raro. É por unha cuestión de responsabilidade, porque son consciente de que é a situación do sector e dos mariñeiros. Non vou a opinir algunhas cuestións que nos trasladan tamén dentro dos propios mariñeiros. Sí, e a min tamén. Eu creo que algúns dos propios mariñeiros nos trasladan moitas das cuestións desa situación, incluso das causas diso que te decías nos peches, etc. Eu quero decir que aquí hai unha realidade, que é a realidade que non decimos nós, que ni sequera di o BNG. É a realidade que di Augas de Galicia. Que di que o problema que Augas de Galicia, na sanción que lle fai o Concello por contaminar a ría, por verter, di que a responsabilidade non está na propia depuradora, senón está na rede de separativas que temos no Concello. Entón, eu creo que cuestión de que creo que este goberno non está para botar foguetes porque este 5 anos non se estén multando non por unha cuestión de depuradora que é competencia da Xunta, sino porque o que era competencia estritamente municipal e agora onde nos están multando Augas de Galicia. Claro, porque o que entra dentro da depuradora é aquelo. Entón, o que entra dentro da depuradora entra dentro da depuradora. O problema, claro, é cando... Claro, é que... Pero, claro, cando chove é bastante. É bastante. Sí, é bastante. Bueno, pois mira, eu creo que no informe de Augas... Sí, o informe de Augas de Galicia ten moitas barbaridades. O informe de Augas de Galicia ten moitas barbaridades. Que sí, que podíamos velo polo miúdo, se queredes vémolo polo miúdo calquer día. Sí, que se contradice, ademais non ten... Dice literalmente que con episodios mesmo leves non é verdade. Non é verdade, con episodios leves non é verdade. Augas de Galicia, no informe de Augas de Galicia. Sí, no informe, sí, joder. No informe de Augas de Galicia dícese literalmente que con episodios mesmo leves de chuvia ten que producirse o alivio ao mar. E iso responsabilizo, déxame acabar, por favor, responsabilizo directamente na rede de separativas do Concello, que neste Concello, como non hai unha rede de separativas de pluviais eficaz, o que fai que vaya todo a depuradora e que o caudal da chuvia, insisto, con episodios incluso leves, teñan que aliviar directamente a ría. Non lo decimos nós, díceno Augas de Galicia, pero resulta que este goberno municipal dice que os técnicos de Augas de Galicia, que están velando polo cumprimento desas cuestións, dicen que é unha barbaridade. Sí, vamos a ver, eu entendo que se pida que as separativas, de acordo, se tuvéramos o 100% de separativas sería fantástico, pero todos sabemos o que é rural, é dicir, nós temos a maioría, a gran maioría, quédanos a asignatura pendiente, que é a pelexa con Fomento da Nacional, e o resto de todos os cascos urbanos, tanto do Arcade como do Soutomaior, temos separativas, pero todos sabemos o que é o rural, e todos sabemos que no rural é moi difícil facer separativas, xa non só o que se poñan, é que despois todo o que está dentro da parcela va onde va.
Va, onde va? Xa non é que a fagas. E, bueno, eu esta discusión xa tuve en Santiago moitas veces. No rural é máis fácil facer as actividades que non... É máis fácil. Sí, claro. Vale, pois falarei contigo para que me des unha pero non é necesario que o fales explicación. porque esa explicación xa se trasladou cando foi o plan de no propio Pexón, creo que foi, non? Que as separativas dos tellados. As separativas Pero escuita, porque se non escoitas é imposible que poidas escoitar as aportacións que facemos. Entón, nesa rede separativas que decía que se canalicen ao sistema de regatos que hai no propio rural, que é o que se fai nas zonas. Como temos feito en Lourido, por exemplo. Como temos feito en Lourido, por exemplo. Como temos feito en Lourido, en algunhas zonas do rural que o temos feito. Pero en todas, en Lourido, aquí arriba na iglesia de Soutomaior, onde hai un regato, que tamén non temos feito, pero que non todos os sitios hai regatos tampouco. Pero hai regatos, hai os sistemas de regadío, que incluso aí se poderían... Sí. Os sistemas de que? De regadío no rural? Os sistemas das cunetas? Sí, non, xa a teoría. Pero en todo caso... Eu creo que a teoría aguanto todos, os papeles tamén, pero a práctica sabemos todos cal é. E facer inspección tamén. Tamén. Non, arquetas levántanse bastantes. Non, si, agora sobre todo. Agora sobre todo isto se levantando. Bueno, a cuestión é... hai máis ou... Si, un atrás... Mira, falando de arquetas. Segue habendo arquetas en mal estado que con caídas de persoas maiores ao lado da igrexa. Entonces, de que igrexa de Arcade? Da igrexa de Arcade. Entonces, a entrada da garaxe da igrexa, bueno, pois pasaremos nota a Biaco, que ademais están sendo moi eficientes nese sentido, Constanos. Constanos. Que sí. Bueno, algo gañamos, non? A ponte de Comboa preguntamos material pleno. Sí, está feito o estudio e vamos a meter unha partida precisamente non sei exactamente hora de canto para arranxala. Gracias, vamos.